Realmente de Galicia en Connection non utilizo ningún tipo de música popular, non intento un pouco adaptar a miña linguaxe á música de outros autores, de outros compositores, son todos amigos, non? Todas as obras de The Galicia en Connection son de músicos cos que traballei estes últimos anos, son tamén composicións propias, quizáis o máis importante para min haber acadado a miña propia linguaxe a través de todos eles, non? A través do seu son. Bueno, realmente The Galicia en Connection é unha produción propia, non sempre te podes permitir todo o que tes nas cabeza, pero bueno, estou realmente contenta de poder contar con todos estes amigos. Tanto se querer, rapaza do demo. A verdade é que tiven a sorte de contar con colaboradores de luxo, non? Por unha parte, Rosa Cedrón, que para min é unha das grandes voces de Galicia e ca que levo xirando xa un par de anos co noso proxecto SOAS. Rosa non só está comigo cantando en varios dos temas do disco, senón que tamén colabora cunha canción propia, non? Miña Nai Lúa. É realmente un luxo para min poder contar con Rosa Cedrón. Ademais de Rosa Cedrón, pois está Víctor Prieto, que para min é realmente o rei do acordeón, non? É unha persoa que conseguiu chegar coa súa linguaxe a través do acordeón e de misturar o jazz coa súa propia linguaxe, non? A través dos seus temas. Víctor Prieto é para min unha das colaboracións de luxo neste disco. E por outra banda tamén están, bueno, músicos cos que xa colaboro habitualmente ou eles colaboran comigo, como Xan Padrón, a miña irmá Raquel Pato, músicos habituais da miña banda como son Laura Amado ou David Outomuro ou Blas Segura. É realmente un placer para min poder contar con todos eles, non? Quizáis unha das colaboracións que máis ilusión me fain é Patrice Llegou, non? Quizáis porque ela ten a mesma formación que eu, e neste disco un pouco as dúas conseguimos pasar da música clásica ao outro lado, non? Tive moitísima sorte, realmente síntome moi orgullosa, non? De poder contar con todos estes amigos.